celebramos as eleccións que se celebraron a semana pasada como un xeito de dignidade e democracia que as traballadoras e traballadores fixeron de cara a esa proposta desas catro organizacións máis a Xunta. A xente expresou, a xente votou, a xente falou. Entón agora estamos nese punto, nese momento en que hai que retomar as negociacións. Hai que retomar as negociacións para poñerlle fin a este conflito e para deixar de perxudicar máis a cidadanía, como dende a Xunta se está dicindo que facemos. Non é a nosa vontade alongar máis no tempo este conflito, todo o contrario. Queremos negociar e para iso entendemos que é necesaria a unidade de acción sindical. Somos conscientes que esa unidade de acción foi a que nos levou a este punto. O seguimento que tivo en todo momento a folga e que tenga a folga nestes momentos, máis os éxitos que foron acadados, veñen precedidos e veñen motivados precisamente por esa unidade de acción sindical. Entón, dende aquí, facemos un chamamento a esas catro organizacións sindicais e a Xunta, vale? A Xunta para que nos reciba, hai as catro organizacións sindicais para que volvan a retomar esa unidade de acción. É fundamental, o obxectivo é o que é, que hai que defender o último documento que por parte do Comité de Xeito Unánime se puxo enriba da mesa e así entendemos que ten que ser. Facemos ese convite, aparte de facer o convite público, tamén lo vamos a trasladar por escrito para que retomen. Así como tamén se lle vai a trasladar por escrito a Xunta de Galicia a convocatoria para o mércores da semana que ven ás 10 na EGAP. Ali vamos a comparecer cando menos as tres organizacións sindicais que as tres organizacións sindicais que estamos a dar estas asembleas. Agardamos que as outras catro organizacións tamén se sumen e que den resposta ás votacións, no sentido das votacións que falaron os compañeros.